máis grandota que un ronco en do, é feito dun ronco unha gaita en do, é con pallón, pero ten un sonido precioso, pasa que o tempero é fastidioso. Levo dúas chaves abaixo de madeira, da mesma madeira, de dúas chaves, porque senón non hai maneira de... É tan grave, hai tanta distancia entre os furacos, levo dúas chaves de madeira abaixo. Esta está, temos ali tamén no museo, llevo no meu taller, tiene tamén un ali para a xente que vai ali o ve, e a que está lá, pois, é a gaita de fa. A máis aguda, e a máis. Os tempos cambian e o instrumento, o que queremos é melloralo, creo que todos estamos en eso, temos moi claro, e temos que utilizar todo aquel hombre que vaya, que sexa, se é así, siga sendo a gaita, o son da gaita, o máis afinada posible, pero bueno, que habrá. Más que nada para centrar as aparentes, en principio, dúas vertientes neste coloquio sobre raíces melódicas galegas. Pero bueno, eu penso que eso no, o sea, limitalo a somente esa melodía, pues me parece que facer unha... non é facer justicia con outras cousas que tamén o diferencia, como son os temas estructurales, por exemplo, formas, ritmos e todo isto, porque ti podes utilizar unha melodía galega, pero a mellor meter un ritmo de 7x8 que non ten nada que ver co que estamos con o noso folclore, ou en principio, non? O problema é que somos poucos, e non só iso, estamos mal formados para facer ese traballo, e aínda por riba non hai apoio institucional nin para formarnos, nin para promover este tipo de traballo. Estaba tamén no xurado a Rosalía Groba. Na miña opinión particular non entendía por que este home non aceptaba certo tipo de pezas cando estaba premiando unha composición que ademais era obligatoria para todos os gaiteiros. E a discusión viña un pouco por esa banda. Eu creía que se podía compoñer nun estilo parecido ás pezas que conocíamos populares e tradicionais, e el decía que sí, pero que eso era solamente para a composición. Despois, a hora de tocar, non había que tocar. Pero nas melodías, sobre todo cantadas, atopaste moitas veces con unha serie de problemas a hora de clasificar determinados xéneros, non? Primeiro porque a xente moitas veces denomina dunha forma diferente a como faz tú. No caso, por exemplo, das muiñeiras, pois mira, muiñeiras, se te retrotraes moito no tempo, pois casi non hai muiñeiras en Galicia. Uso o povo, como para que compañero de Itaú, que non se chama. Eu enterei que quería alucinar que o tema Virxen de Guadalupe compúsose en Argentina para que chegara a Castelao. Que eu quedei alucinar. Eu, para min, a peza Virxen de Guadalupe era para... Se garda na súa casa con moito cariño. Precisamente, hoxe, casualidades da vida, que veu aquí a vir con toda a familia, pero esta mañán a nai doi unha pequena angina do peito indo para a misa, quedou no hospital, pero quedou ben, non, Carlos? Está todo máis ou menos arreglado. Pero cousas da vida, non? Precisamente celebramos aquí un acto en honra ao marido de señora Manuela.